Ola a todos e benvidos a un novo vídeo da canle de Sociolingüística O Rocho das Ideas. Fai uns días, unha suscriptora desta canle posteou un comentario nun dos meus vídeos falando do nacionalismo. Ela non era de España, mais tiña oído falar da presencia de nacionalismos nalgúnas rexións de España. Así pois, aínda que non teño costume de falar de política nestes vídeos, considero que para entender un pouco como funciona Galicia, como somos, hai que falar un pouco tamén da nosa forma de comprender o mundo, e o nacionalismo está moi presente dentro da cultura galega, polo tanto, imos falar diso. Así pois, primeiramente, que é o nacionalismo? Así a grosso modo, o nacionalismo é unha corrente de pensamento político ou mesmo social que defende o desexo de que unha nación determinada sexa concebida como un estado. Así pois, primeiramente, para entender o nacionalismo temos que facer unha diferenciación moi importante, a de nación e estado. Unha cousa é unha nación e outra cousa ben distinta é un estado. Nación. Unha nación é un conxunto de persoas que viven en sociedade nun territorio e que comparten uns rasgos identificativos que os unen como pobo. Isto xa pode ser unha historia, unha cultura, unha tradición, unha lingua, mentres que un estado somentes é unha división política dun territorio, administrativa, burocrática, unha maneira que temos os seres humanos de dividir a terra en distintos distritos. Así pois, un gran problema que se plantexa constantemente é identificar unha nación cun estado. Non son en absoluto o mesmo. O mundo, a terra, divídese en moitísimas nacións de maneira casi incontável, e ao mesmo tempo tamén se pode dividir en moitísimos estados, 198, se non me equivoco. E isto, para que se entenda mellor, podemos exemplificalo nas tres maneiras que se poden dar de convivencia entre nacións e estados. Primeiramente, podese dar un caso, que dentro de un mesmo estado convivan varias nacións. E podemos tomar como exemplo Reino Unido. Reino Unido é un estado, un país conformado por unha serie de nacións. Está Escocia, Inglaterra, Gales, Irlanda do Norte, que sempre esquecemos Irlanda do Norte. Outro exemplo podría ser o estado de Checoslovaquia, que hoxe en día xa non existe, por suposto. Temos por un lado a República Checa e por outro Eslovaquia. Nestes casos, cando se dá un nacionalismo, estamos a falar dun nacionalismo separatista. É dicir, esta xente nacionalista defende a independencia como estado da súa nación, polo tanto queren separarse do estado establecido. Mais este non é o único tipo de nacionalismo que se dá, porque no segundo caso tamén podemos atopar unha gran nación dividida en moitos estados. Este é o caso, por exemplo, da gran nación de Alemania. Cando falamos da nación xermana, por dicirlo de alguna maneira, englobamos a Alemania, Suiza e Austria, porque comparten lingua, historia, tradición, cultura, etc. Mais esta nación está dividida en tres estados, cada un coa súa lei, cada un coa súa administración, cada un coa súa xestión presupostaria, etc. Este é un caso no que unha gran nación pode estar dividida en distintos estados. Mais pode haber xente cunha ideoloxía nacionalista xermánica que defenda a unión destes tres países nun só. Este tipo de nacionalismo é o unionista. E, finalmente, dase o terceiro caso, que moitos defenden que non existe, mas eu creo que sí. Cando dentro dunha mesma nación hai outras moitas nacións. Collendo outra vez o exemplo de Alemania, Suiza e Austria, mesmo se en conxunto forman unha gran nación xermánica por cuestións de idioma, de historia, de cultura, non é igual a sociedade de Hamburgo, no norte de Alemania, que a sociedade de Baviera, no sur de Alemania, que a sociedade suiza ou que a austríaca. É dicir, eu creo que, ao mesmo tempo que podes compartir uns rasgos comuns de patriotismo, de unidade, con un gran conxunto de persoas, hai diferencias entre eles. E esas diferencias poden dar lugar a distintas nacións. Eu creo, francamente, que ese é un pouco o caso que se dá en España. Mesmo se España é un estado, porque é un estado, eso é innegable, tamén existe a nación española, por cuestións mismamente de lingua, o castelán extendido por todo o territorio, mas tamén por tradición, hai tradicións comuns en todo o territorio, pero tamén hai outras moitas que non. Non gosto en absoluto cando os estranxeiros falan de nós e din que todos amamos os toros, o flamenco, a paella e o sol, porque os que somos do norte de España moitas veces non vemos o sol, nin escoitamos flamenco, e considero que no sur tampouco se escoita moita muiñeira, verdade? O primeiro problema que eu vexo é que temos unha concepción moi matemática, moi clasificatoria e moi etiquetada de Estado igual a un. Un Estado somente ten unha lei, somente ten unha administración,
unha cultura, unha tradición, unha historia, unha lingua, Mais isto non sempre acontece así. Dentro dun mesmo estado pode haber, e hai, moitísima pluralidade. Unha nación é algo en ocasións moi difuso. Eu considero que é moi complicado poñer unha raya e que da raya para cá sexa Galicia e da raya para lá sexa Asturias, por exemplo. Acaso un rapaz que vive na linde entre as dúas comunidades máis do outro lado do río Eo non ten dereito a estudar en galego? Non ten dereito a aprender a nosa cultura, a nosa lingua, a nosa tradición? Citando a Castelao: e os da banda de alá son máis estranxeiros que os de Madrid? Para ser exactos, ao meu parecer, iso sempre, as nacións deberían delimitarse corocromáticamente, pouco a pouco, porque temos claro que aquí xa non é Asturias, e aquí xa non é Galicia, mas non podemos establecer unha fronteira concreta, porque as características que determinan a un pobo como unha nación son difusas. A lingua, onde remata a lingua? Onde rematan os falantes de galego e comezan os de castelán? Onde rematamos de cantar a muiñeira e a Carolina que baila e comenzamos a bailar o porón pompero? Onde? Considero utópico establecer unha fronteira exacta entre unha nación e outra, mas isto, administrativamente, burocráticamente, sería un caos. Por iso establecemos fronteiras. Ese, ao meu parecer, o primeiro erro. Identificar sempre o Estado coa nación. Evidentemente, en ocasións, cando obrigamos a convivir a dúas nacións moi distintas que, a pesar de ter algunhas similitudes, as diferenzas fan que nos esquezamos delas, non? Porque son moitísimo máis fortes, pois hai que tender a un nacionalismo, hai que tender a un separatismo. Isto foi o caso, por exemplo, de Yugoslavia. Aquilo estalou da peor maneira que se podía. En certo modo, isto é moi triste, non? Que non haya outra saída que a secesionista. Eu considero que ese momento no que convivir xa non é unha opción, convivir en paz, é moi triste como situación. É dicir, ti podes sentirte orgulloso do teu, da tua terra, onde te criache, da tua cultura, da tua lingua, de todo o teu, e incluso podes querer que a tua nación sexa un estado con argumentos de peso, e con lógica, e con democracia, diálogo e talante. Perfecto. Mais ese momento no que ti dis, non, o meu é mellor que o teu. A nación española é mellor que a nación galega. A nación galega é mellor que a nación asturiana. Nese momento, o nacionalismo, o patriotismo, vólvese nocivo. Non hai nacións mellores que outras. Son diferentes. Impoñer unha cultura, unha tradición, unha lingua sobre outra é un erro incrível, que somente pode rematar dunha maneira e non queremos esa maneira, eu creo. Así pois, considero que o nacionalismo merece todo o respeto do mundo como calquera outra ideoloxía basada na tolerancia, pero cando se cruza esa fronteira do respeto e, sobre todo, da concordia entre todos nós, vale, cidadáns do mundo, pois xa non, ese nacionalismo xa non me gusta, porque estamos en constante mestura, e máis no mundo globalizado no que tendemos a avanzar. As fronteiras mudan constantemente. Por poñer un exemplo da actualidade, eu non sei se Cataluña acabará independizándose, non o sei, e, francamente, tanto me ten. Sei que as fronteiras de España acabarán cambiando, e as de Francia e as de Alemania fixérono toda a vida, que queríades? Que estas iban ser as definitivas, xa para sempre, ata que remate o mundo, ata que o sol nos coma? Pois non ian ser esas. Mudarán unha e outra vez e constantemente. As fronteiras de España non son as mesmas agora que as de fai 100 anos, que as de fai 200 anos, e xa non falemos das de fai 300 anos. Mais hai unha cousa que nunca cambiará, e que sempre ficará idéntica, e que Cataluña vai estar pegada ao resto da Península Ibérica. Iso non vai cambiar. Quero dicir, se Cataluña se independiza, non vai tirar cara ao Mediterráneo, non. Vamos seguir estando entre nós. Vai haber familias, casas, relacións, turismo, mercancías, de todo. Por iso sinto un profundo odio, sí, podo dicilo desta maneira, por ese rexeitamento ao catalán e por ese rexeitamento tamén ao español. Francamente, non sei quen tirou a primeira pedra, é-me igual. Non sei se o primeiro en meterse cun catalán foi un español ou se o primeiro en meterse cun español foi un catalán, pero iso agora tanto ten. O que está claro é que vamos a ter que convivir toda a vida, o que nos quede neste planeta Terra. Polo tanto, podes defender os teus ideais, podes defender a túa ideoloxía cun respeto, cunha tolerancia e, sobre todo, con concordia entre todos nós. Así pois, como conclusión a este vídeo, entendo os nacionalismos? Sí. Compartos? Nalgúns puntos sí, noutros non. Mais sempre que se traten con respeto e, sobre todo, tendo a idea en mente de que nós somos tanto como vos, que nin España é máis que Galicia, nin Galicia é máis que España, somos sinceramente diferentes e podemos ter moitísimos rasgos comuns e convivir. Tendo esa idea en mente, calquer ideoloxía merece o meu respeto. E xa máis concretamente, contestando a dúbida que tiña a nosa suscriptora, sí, en Galicia hai un nacionalismo, a diversidade e a pluralidade do Estado español é un dos seus factores máis importantes, e Galicia, por unha cuestión cultural, histórica, lingüística, etc., conforma unha sociedade propia. E non, evidentemente non odio o resto de España, nin odio a Francia, nin odio Portugal, nin odio México, evidentemente. Sei que somos diferentes, mais o gallá podamos convivir todos xuntos,
algún día. Que opinades vos? Sodes libres de deixar abaixo nos comentarios a vosa opinión ao respecto do tema dos nacionalismos. Non me interesa, francamente, saber se estades a favor ou en contra, mas credes que é un factor importante da nosa cultura galega, ese sentimento de familia unido que, repito, non ten nada de malo. Un tema interesante, sen dúbida. Deica logo!